O lesende reclama o Concello de Lousame o cambio de céspede do campo de Cabanetán. Os xogadores lamentan o mal estado do mesmo, mentres que a alcaldesa do municipio apunta que traballan para obter financiamento, xa que o investimento superaría os 350.000 euros. Onte foi unha tarde diferente para os xogadores e as persoas que forman parte do lesende. No adestramento, o equipo señor o seu descontento polo estado actual do campo de Cabanetán, que, segundo apuntou, un dos xogadores está mal o que provocou lesións nos últimos anos. O ano pasado tivemos unha lesión de cruzado, este ano temos unha de menisco externo, o ano pasado outra de tendón de Aquiles, hai dous anos outra de cruzado, todo debido ao estado do campo, no que últimamente para os xogadores xa nos mete respeto e medo vir a entrenar debido a todo o que nos está pasando por culpa do campo. Xa son, ahora, hai varios xogadores con pobalgias, varios xogadores con dolor de espalda, con isquios, e eh, todo o que conleva o campo. Dendo o club afirman que duro o día a día dos adestramentos e dos partidos, xa que o das lesións está sempre presente. Nestes últimos anos, por este campo, non? E, polo tanto, non nos quedou outra alternativa que mobilizarnos e chamar a todas as forzas do Concello e movilizarnos o máximo posible para que, se, para que se arregle este campo. Porque, porque o que pedimos é que se, que se cambie o césped de unha vez. E, ademais, e, e, o chamamento público, porque isto vamos dicindo tres, anos, por lo menos, non? que hai moitas lesións, que isto que hai que, hai que E vemos que non, que non colle rumbo. Sinala que los é un concello pequeno polo que saben que hai que esperar para que se actúen no campo de Cabanetán porque as cousas tampouco se fan dun día para o outro. Pero curiosamente, pois, vemos que o Concello sigue na súa teima de, de querer na línea de, de, ter dous campos de árbol artificial. Vemos que non dá aguantado dun e metese nun segundo, con unha inversión de 262 mil euros. Gusto yo, non lle gusta ao Concello, os, os que mandan ou non mandan, para nos parece parecernos unha... está un campo municipal. E, polo tanto, abriga o do Concello a ter unhas devidas condicións e non entendemos como se, como se meten nunha segunda aventura cando ten isto absolutamente abandonado. Polo que sostén que o club seguirá pelexando para que se mude o céspede e os xogadores podan adestrar e competir en boas condicións. Aquí este campo se, se levante e se, se, solucione este problema que temos o antes posible. Eh? Estamos dando unha serie de pasos, convocarvos a todos, pedir que nos botedes unha man e, e, e seguiremos insistindo canto faga falta para que isto se arregle porque nós non podemos ver como os rapaces se están a lesionar por, un, por, por ter un, céspede nas, nestas condicións. espera que para a temporada que ven haxa avances e tamén un céspede novo. A alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, concretou a este medio que o cambio de céspede de Cabanetán ascendería a máis de 350.000 euros, unha cifra inasumible para as arcas do Concello. A recedora de Lousamea precisou que o equipo de goberno está a traballar para conseguir financiamento de outras administracións, como a Deputación da Coruña, e así poder cambiar o céspede do Cabanetán. Tamén recordou que está disponible outro campo municipal de Usame, o da Silva.